benvidas e benvidos a unha nova edición de Revisar os Marcos, que, como sabedes, é unha colaboración que facemos entre a Fundación Luces e a Asociación Cultural Alexandre Bóveda para debatir en público sobre o tema central da revista Luces de cada mes. Un dos temas centrais. A deste mes, xa vedes que a capa, como podedes ver na entrada, non ten nada a ver co monte, sino que vai dedicada á Dina de Valencia e ás consecuencias da Dina, e hai unha reportaxe fotográfica impactante sobre as consecuencias da Dina. Pero outro dos temas centrais titúlase Se isto é un monte, non? Realmente é unha pregunta que se fai sobre como está e como evolucionou nos últimos tempos e o que se agarda que evolucione o monte galego. E para que non se ve cabeza, vedela ben, non? Para falar deste tema están con nos dúas das autoras, ou autora é unha das protagonistas desta peza central da revista, que as vou presentar e xa lles cedo a palabra, non? Marta Veiga Izaguirre, xornalista, doutora en antropoloxía, en estudos culturais, profesora da USC no campus de Lugo, colaboradora da revista Luces. Mar Pérez Prá, economista, doutora en economía, iso sí que está ben, doutora en economía, tamén profesora do USC no campus de Lugo, e experta en desenvolvemento rural, e eu diría con unha visión de xénero, que se cadra imos ter nova diso tamén neste debate. E bueno, deixo vos xa con elas. Bueno, pois, escoita, si, movemos un pouquinho. Empezamos perfectamente. Xa está. Non rompí nada, verdad? Vale, perfecto. Bueno, pois boa tarde a todas e a todos. A sesión vai ser hoxe unha conversa entre dúas señoras de Lugo, porque alguén ten que vir a Coruña a facer un pouco o Lugo explaining. Como xa dixo Ana Luisa que son xornalista, pois fago aquí o papel de preguntadora, porque as xornalistas temos opinións de segunda mão, normalmente. Entón, pois, tócanos preguntar. Ainda que tivese a ousadía de escribir a peza sobre o tema. Do que si podo falar é como herdeira que serei, agardo que sexa dentro de moito tempo, pois dunha finca comprado, algunha froiteira e horta e dunha parcela de monte. Entón, sobre este aspecto, quereríalle preguntar a Mar se eu tamén podo ser considerada como unha propietaria rural ou como parte do sector forestal galego. Que ven sendo iso do rural? Quen son ou quen somos as persoas do medio rural? Se sei que aquí na Coruña ás veces somos da paila todos os que non somos da Coruña. Entón, pois, haberá que tamén un pouco mirar, non? Todos somos os pailares de alguén, ao final. Si Galicia é un país rural realmente, como tantas veces pensamos ou nos fan creer que somos. Bueno, moi boas noites a todas e a todos. Estou encantada de estar aquí, de que me convidades a partillar esta tarde con vos. E vou intentar contestar o mellor que poida as preguntas que me vai facendo Marta. A verdad é que ela se define como unha herdeira de fincas rústicas, e eu o que teño que decirle a Marta é que sinto decepcionarte, pero non eres nada especial. Vivimos nun país, supoño que o sabedes todos, nos que somos 2.700.000, nin chegamos, galegos e galegas, e desos 2.700.000, 1.600.000 somos xa propietarios de algunha das 11 millóns de parcelas rústicas que temos no país. Entón, realmente, isto na Coruña, igual non acerto, falaba antes con Ana, que
que aqueles que non sodes propietarios de fincas rústicas, como va de ser, non vos ofendades, pero sodes unha anomalía dentro deste, unha anomalía estadística clara dentro deste país. E iso é un elemento que define o noso rural e sobre todo que vai definir o que podemos decidir facer co rural, que eu espero que desto teñamos oportunidade de falar. Pero pregúntasme tamén que é o rural, era a segunda pregunta que me plantexaches. E o rural é algo difícil de definir. Se vamos á academia, podemos encontrar un montón de definicións do que é o rural, non vos vou aburrir, tranquilos con eso, pero o que sí que está claro que é unha realidade difícil de definir. Aplicado ao caso galego, podemos falar de que é o rural en termos territoriales, e entón estaríamos dicindo que o rural é o 81% desos 29.000 km cuadrados que dispomos, o 81%. Pero olliño, que este 81% non é unha cifra de Dios, que rural somos, non é moi diferente de esta cifra voladou a partir da aplicación dun estándar europeo que se chama, que fixou Eurostat, que se adapta moi ben a medir a realidade do noso país, que se chama de Burban. Entón, utilizando sobre todo criterios de densidade a nivel municipal, pois poden, dai ven esa clasificación do 81%. Entón, se miramos, que non é moi diferente, vos dicía, nin da realidade europea, nin da realidade do resto do Estado. O rural territorialmente ocupa un espacio importante. Dentro dese rural hai distintos rurales, o máis, digamos, próximo ás cidades, con maior densidade de poboación, un rural intermedio, que son as capitales comarcais e que actúan moitas veces como centros máis dinámicos de servicios para unha poboación circundante, e o rural menos densamente poboado, ou máis afastado, que é nada máis e nada menos que o 65% do territorio. Ben, entón, estades todos pensando, me imagino, todas, vale, pois Galiza é aplastantemente rural. Pois non, señor. Porque se miramos a poboación, en ese 81% do territorio xa solamente vive un tercio da poboación. Un tercio da poboación. E nese rural máis afastado, en ese 62%, residimos, porque eu son habitante dese espacio, o 14% dos galegos e as galegas. Eu creo que temos que empezar a solicitar unha subvención por razas autóctonas ou algo así, os que residen nestes espacios, porque realmente, empezamos a merecelas. Entón, me vou atrever, despois se queredes o discutimos, a responder a túa pregunta, Marta. Galiza é rural? Pois desde un punto de vista poboacional xa non, foi non, pero xa non. E preguntabas tamén quen somos ou quen é o medio rural. Pois o medio rural é diverso, porque vos dades conta de que non ten nada que ver o rural, falaba antes con Xoán, de Culleredo, máis próximo ao eixo atlántico, as capitales provinciais, co rural da montaña de Ourense ou da montaña de Lugo. Son territorios que teñen recursos distintos, problemas distintos e realidades económicas, sociais e incluso ambientais moi distintas. Sobre quen é o rural? Pois tamén é unha pregunta difícil de contestar, porque eu son rural que habito en un concello menor de 5.000 habitantes, de 3.000, pero que a ese concello pequeno no que eu habito hai máis xente que non habita nese espacio e que está contribuindo a darlle vida. É o que se conoce, hai algún autor que define como poboación flotante, xente que todos os fins de semana se desplaza hasta ali e contribuye a darlle vitalidade productiva. Xente que ven, que están emigrados en Barcelona, en Madrid ou donde seña, e que veñen a pasar ali os seus períodos vacacionais. Ou non vos pasa que ás veces visitades zonas rurais e son completamente diferentes de inverno ou de verán? Temos que incluir isto para definir o rural? Eu creo que sí. E para establecer políticas claramente. E por último, que é unha realidade da que se fala pouco e que non sei se sabedes, o 60% dos galegos e das galegas residimos en concellos diferentes dos que traballamos. E isto é un elemento, estos son datos do último censo, de 2022. Estos son elementos que definen a forma que ocupamos o espacio e que temos que incorporar tamén
a hora de definir e de actuar sobre esas realidades. Xa vedes que quedan un montón de temas abertos. Para esta reportaxe que tendes no número de luces que está agora nas librerías e chegando ás casas das suscriptoras, a mí chegoume aquí tamén, a mí chegoume onte pola mañá, teño que dicir, a Lugo tamén chega correos. Pois vou tomar para esta reportaxe dun traballo recente de Eduardo Corbelle, que é compañeiro de mar na Escola Politécnica Superior de Inxeniería do campus de Lugo da USC, e do economista Delmiro López Iglesias, tamén da USC, no que identifican 4 tipos de Galicia segundo o tipo de cuberta vexetal. Cando falábamos estes días de atrás, Mare Maiseu, para preparar este relatorio, comentábasme que máis ou menos xa terades con resultados semellantes en algún estudio anterior sobre economía agraria galega. Poderías explicarnos como son esas Galicias desde as actividades económicas non predominantes e quen habita eses territorios? Vale, este traballo que publicaron Edelmiro e Eduardo, que é moi interesante, efectivamente divide Galicia en catro tipos de territorios, o que sería o urbano, así para entendernos así todos, ou pues, as 7 cidades. Despois terían nos mapas que les definiron que é o traballo feito a nivel municipal e a escala municipal e utilizando sobre todo os usos do territorio, é dicir, a que dedicamos o espacio. Despois habería toda unha franxa que se vai estendendo todo o largo da franxa costeira, que sería un espacio máis urbano e que ten usos do territorio maioritariamente vinculados coa produción forestal. Habería unha franxa na parte central, entre a que tamén está Lugo, que sería o rural máis vinculado a usos agrarios, e despois estaría boa parte da provincia de Ourense, o interior da provincia de Pontevedra, se mete un poquinho tamén por o interior de Coruña, e toda a montaña de Lugo e Ourense, que é o que define como espacios rural máis abandonado, no que o uso predominante é o abandono, e sobre todo ese abandono se traduce en un uso forestal vinculado con especies de frondosas que non son o eucalipto. Efectivamente, nos fixemos un traballo anterior, non en casualidade, dicir que entre os autores estaba tamén Edelmiro, no que completamos esos usos do territorio a nivel territorial con outras variables. Pois, por exemplo, a densidade de poboación e outra variable que tamén nos resultou moi interesante, que é a densidade empresarial, é dicir, o número de empresas que existían, e o que pasa que ese traballo estaba feito a nivel comarcal, pero en esencia a imaxe que nos devolvía é a mesma. E eu creo que se reflexionades un poquinho sobre eso, vos dades conta de que describe moi ben tanto o traballo de Eduardo como este outro anterior a nivel comarcal a realidade do rural galego. E iso me leva a pensar nunha cousa que me esquecín de comentarvos antes e que eu creo que é moi importante para que nos entendamos todos e todas. A ver, eu vos pediría que de aquí en diante, cando pensedes no rural, non pensedes no rural como un espacio agrario. O rural pode ser un espacio agrario e hai territorios nos que o rural é un motor fundamental da economía dese territorio. O rural é moito máis que a actividade agraria e que a actividade forestal. Ou de onde crees que sale a enerxía que estamos utilizando agora mesmo aquí? Da Praza de María Pita. É dicir, toda esta enerxía verde da que nos estamos enchendo a boca de falar está producida en estos espacios rurales. Os espacios rurales son, antes vos comentaba, desa poboación que nos desplazamos a traballar a concellos urbanos e que tamén se produce o fluxo contrario. Son espacios que poden ser espacios para traballar en determinados servicios ou que poden ser espacios residenciais. Hai espacios que están dedicados aos usos turísticos, aos usos industriais. Entón, tamén desde o punto de vista económico, o rural é un espacio moi complexo. Entón, en termos así aproximados, porque tampouco non teño así as cifras moi frescas na cabeza, pero para que vos dedes unha idea, nese 81% do territorio que vos falaba antes, que ten características que o definen claramente como rural, traballa no sector agrario o 14% da poboación, en media. Cantos concellos de Galiza, dos 300
13 concellos galegos que temos, credes que aínda o sector agrario é a principal fonte de emprego? Que se anima a dar unha cifra? 5. Pois vou a dar unha cifra redonda e exacta. 0. É dicir, iso forma parte desos tópicos que temos da maneira de pensar no rural. Eu non digo que na Pastoriza ou en Mazaricos o rural non sexa un motor económico fundamental que explica a economía, pero xa non é. Pero nin en Mazaricos, nin na Pastoriza, nin en Francia, nin en Alemania, nin en Irlanda a principal fonte de emprego. Vale? Entón, isto é un matiz moi importante. E hai zonas onde os usos agrarios son completamente residuais. Entón, fixadevos en esas 4, e volvo que se me va vou sacando de... Volvo a esa pregunta que me facía Marta. Falábamos, vamos a esquecernos, estamos na Coruña, pero nos olvidamos as zonas urbanas. Falamos desos 3 rurais. O urbano forestado, o rural activo desde o punto de vista agrario e o rural abandonado. Crédeme que teñen moito máis en común en temas de xestión do territorio o rural urbano forestado e o rural abandonado que o rural activo. Por qué? Porque se falamos de xestión territorial, o sea, o rural activo é un rural de baixa densidade de poboación. Realmente vive poucas persoas aí, vale? Teñen unha densidade de poboación baixa. O rural da montaña de Lugo ou do Ourense tamén teñen unha densidade de poboación baixa. Pero e a comarca de Vigo? Ten unha densidade de poboación baixa? Non. E é rural. Pero que comparte con Ourense? O abandono do territorio. Esa poboación se concentra en vilas que viven completamente de costas ao territorio que os circunda. Non hai xestión. Entón, isto é un matiz que me interesaba moito introducir aquí, porque moitas veces se confunde e se confunde moito polos medios de comunicación e nese sentido eu creo que está moi ben no que escribiches ti. Unha cousa é o abandono demográfico e outra cousa é o abandono do territorio. Son dúas cousas completamente distintas. Pode haber zonas que están poboadas, o sea, que teñen unha baixa densidade de poboación e que teñen un territorio ben xestionado no que non se percibe abandono e o contrario tamén é certo. Vale? Ou non arde o arredor do Ourense, ou non arde e non ardeu os arredores de Vigo. Eso ten que ver con esos espacios rurais que circundan estos núcleos urbanos e periurbanos densamente poboados nos que non se realiza ningún tipo de aproveitamento sobre o territorio. Pois, volveremos un pouco despois sobre este tema tamén. Tiña eu aí apuntada unha pregunta. Ahora vamos co tema do abandono, precisamente, porque unha destas temas, non, que nos últimos 10 ou 15 anos repetimos ou importamos, porque eu penso que tamén é un debate moi importado do conxunto do Estado español, teñen que ver con isto do inverno demográfico, coa narrativa da Galicia baleira ou baleirada. Eu considero nisto, isto é unha opinión persoal que pode estar super equivocada, pero eu aquí vou utilizar esta frase de adolescente de non teño probas, tampouco dúbidas, xa me chega, iso vale como argumento de autoridade para calquera cousa que poidas dicir, que este tipo de análises, non, algunhas veces mesmo ben intencionadas sobre a Galicia baleira ou baleirada, acaban non só por situarnos nun marco reaccionario, senón tamén que resultan un argumento perfecto para favorecer políticas extractivistas naqueles lugares onde seca, ninguén queda e ninguén fai nada. A quen crees ti que beneficia realmente o discurso da Galicia baleira? A quen beneficia non o teño claro, ou sí, pero non o vou a decir. Pero o que teño claro é que ese é un discurso que temos que rexeitar de plano. Efectivamente é un discurso completamente reaccionario, en moitos casos ben intencionado, pero un discurso co que temos que ter moito cuidado. E me explico. A ver se son capaz de sintetizar isto. Vamos a ver. Cando se pensa nos espacios rurais, sempre se fala que levamos uns anos. A ver, eu sempre digo, se nos queremos fixar poboación nas zonas rurais e que a xente viva en estos espacios,
que teremos que facer? Bueno, pois eu son unha firme defensora e algo que vai saber que é bastante obvio, que se tú queres mellorar demográficamente estos espacios, que terás que facer? Bueno, pois ofertarle a xente que vive ali ou a persoas que desexen vivir en espacios rurales unha oportunidade de emprego. Non si? Vale. Entón, que xeneren emprego e rentas é unha condición necesaria. Pero eu sempre digo que é unha condición necesaria, pero non suficiente. Porque os que habitamos os espacios rurais aspiramos a ter estándares de vida do século XXI, vale? Non do século XX nin do século XIX. Entón, teremos que facer estos espacios atractivos á poboación, con servicios, con mobilidade, de tal xeito que nos permitan levar unha vida como a de calquera persoa, de calquera habitante do mundo urbano. Ben, entón, eso como se consigue? Pois, desde o meu punto de vista, se consigue con política económica e con investimento de recursos públicos e tamén privados en estos espacios. Ben, eu durante moitos anos, sempre que me chamaban para falar desto, insistía moito na cuestión do hipócrita que era estar falando de cousas como a legislatura do rural, ruralízate, non sei que, todos sabedes este tipo de campañas, cando en realidade tú ibas a mirar as contas do que destinábamos nos orzamentos da comunidade autónoma, do que destinábamos a estos espacios, e era ridículo. O mínimo posible. Evidentemente, con esos fondos non vamos a cambiar dinámicas. Pero é que ahora mismo, crédeme se vos digo, que me está empezando a preocupar menos o diñeiro e máis o discurso. Porque non é un discurso baleiro. Porque cando nos focalizamos, volvemos a utilizar conceptos como que citabas antes de inverno demográfico, que é un concepto caduco, definido nos anos 80 para justificar un revival de políticas natalistas que están completamente demostrado que non nos levan a ninguna parte. A min eso me preocupa. Porque que sentido ten focalizar os problemas do rural na demografía? É certo que as zonas rurais, en xeral, a poboación galega ten tasas de envellecemento elevadas, pero tamén estamos en Europa. E a ver, levantade as maus. Aquí, os que consideredes que ter a esperanza de vida máis alta de Europa é un problema. É un problema. De verdad, é un problema saber que vivo en un espacio que me vai ofrecer unha trayectoria de vida larga. Entón, os vellos non son un problema. Claro, se os vellos non son un problema, o problema somos as mulleres, que non parimos o que temos que parir para recuperar a demografía. É que iso que está detrás da esencia do inverno demográfico. Pero vamos a ver, de novo vos pregunto, o control da natalidade xeralizado e o feito de que as mulleres podamos decidir o número de fillos e fillas que teñamos é un problema. Hai alguén que pense que isto pode ser un problema? Se o pensa, que vaya e que o mire, porque ten un problema. O sea, él sí que ten un problema, él ou ela. Entón, mirade, isto que é de primeiro de demografía. A evolución dunha poboación non depende únicamente de causas naturales, é dicir, do número de persoas que nacen e do número de persoas que morren. Depende tamén dos aportes de poboación que veñen de outros territorios. Entón, a menos que queiramos preservar os genes de Breogán e manter unha raza pura, cal é o problema de recibir aportes para recuperar a demografía? Ningún. Pero é que, ademais, se vos mirades as tasas, os saldos migratorios dos concellos rurais galegos, vedes que, oye, pois, parece que estamos recuperando, porque moitos deles son positivos, pero iso é profundamente, iso é errado, porque esos saldos están ocultando un fenómeno de retorno de todos esos emigrantes que se marcharon nos 60 que están retornando. Os saldos, e iso demostramos en unha tese que se leu no meu departamento, os saldos migratorios nas zonas rurais de poboación moza, mozos e, sobre todo, mozas, son negativos. As zonas rurais, con todo embellecidas que están, continúan expulsando poboación moza. Entón digo eu, que máis dará o número de fillos que teñamos as mulleres en estos espacios e cando cumplen 18 anos van marchar porque estos espacios non son atractivos? Que é máis preocupante? Falar de demografía ou falar de cales son as causas estruturais que están impedindo que persoas que desexan vivir no rural non teñen esa oportunidade.
Por que estamos focalizando aí, na demografía, e non estamos focalizando en aqueles elementos que están impedindo que as zonas rurais permitan aos seus poboadores ou persoas que desexan poboalos unha trayectoria de vida digna. Por iso, e bueno, igual subí un pouco o tono, pero que é algo que me produce un desconforto tremendo, porque me parece que incluso, e iso é algo que está afectando a dereita e tamén moita esquerda, todo este discurso chorra, en algúns casos ben intencionado, en outros non, del invierno demográfico e del reto demográfico. Pero que tua nai, a tua idade, xa tuvo non sei cantos fillos e vivía mellor que a ti. Tururú. Meu avó sempre me decía: ai, niña, a ver se ti non tens que ir a acabar o monte. Pois afortunadamente non tuve que ir a... É que esa ignoranza do pasado é que é algo absolutamente ridículo, pero que estamos comprando. Entón hai que ter cuidado con esos discursos que eu creo que son tremendos e que nos levan a lugares realmente perigosos. Seguimos aquí. Eu quero lle pedir perdón aquí a Janito, que está na grabación, polos ruidos que se poidan dar. Estábamos coa perversión dos relatos e das linguaxes. Neste caso, quería aquí quitar outro exemplo, que é o da palabra baldío, que baldío é unha palabra que no galego-portugués, e ainda en portugués significa unha extensión de terreo xestionada de forma comunal, e que no galego-rap significa algo inculto e abandonado, non? Pola contra, tanto a Administración Autonómica como os suplementos económicos e agrarios dos medios de comunicación refírense ás plantacións forestais de eucaliptos indefectiblemente como exemplo de ordenación e boa xestión, cando sabemos o que dicía antes Marcos, que en moitos casos constitúen un xeito de abandono encuberto. É posible que revertamos este relato? Isto é parecido á cuestión do reto demográfico, que no fondo é o mismo. Me vais a permitir aquí, porque isto da RAC me gustou moito, o tema de que se refiran os baldíos como un espacio abandonado. Porque non sei se o cambiaron, pero se tedes por aí un móvil, alguén pode entrar na RAC e buscar a palabra comuneiro? Comuneiro. Sabedes o que é un comuneiro? Que é un comuneiro? Unha comunidade de montes, vale? Quer dizer, efectivamente, estamos na Coruña, e hasta na Coruña, a cidade urbana por excelencia, sabedes o que é un comuneiro. Pois que é o que pon a RAC como comuneiro? Que non trouxemos... Lee, fai favor. Persoa partidaria das comunidades de Castela. Primeira acepción. Segunda acepción. Persoa que ten parte indivisa con outra ou outras dun inmoble, un dereito ou outra cousa. E como exemplo poñemos: os comuneiros poden alterar a cousa común se previamente se adoptou un acordo ao respecto que fose querido pola maioría ou totalidade deles. A palabra monte non aparece. A ver, pero isto é moi normal. É moi normal, eu entendo a RAC, porque é moi normal, porque é que os montes son residuais, os montes comunais son residuais, porque só son o 23% do territorio total de Galicia. É que vos xuro que ás veces que vou a dar conferencias por aí por fora e lles conto eso e a xente pensa que estamos pirados como país. É dicir, estamos falando do 23% da superficie dun país e ni siquiera o feito de ser propietario deso aparece recollido no noso diccionario. E o dos baldíos é outro bom exemplo. Vos dades conta, canta xente que crede, se eu salir aí afora e parar a calquer persona que pasa pola provincia pola cidade por esta cidade e lle preguntaran: oiches, que é un monte veciñal en Maucomún? Cantos saberían decir? Eu creo que moi poucos. Pero é que a tragedia, porque na Coruña non hai montes veciñais, pero é que se yo pregunto a un rapaz de Lobios que completou en Lobios todo o sistema educativo e sale da ESO, é moi probable que o 70% da superficie do concello de Lobios declarada como monte veciñal en Maucomún que salga do sistema educativo sin saber o que é un monte comunal e cales son as normas de funcionamento dese monte. Todos sabemos como funciona a propiedade privada particular, verdad? Temos moi claro como funciona o noso dereito de propiedade sobre a leira que temos detrás da casa. Bueno, pois os montes son o 23% da nosa superficie.
non da superficie agraria en Endemonte, da superficie total dos 29.000 km². Pois esa é a triste realidade que nos ocupa. E despois falabas do tema de ordenación forestal. Bueno, é que, de verdade, con este tipo de cosas, é que as veces, cando os escoito, me quedo un pouco sin argumentos. Para que vos fagades unha idea, neste país dedicamos a producir alimentos un 20% da superficie. Un 20% da superficie. Será que o 80% é improductivo? Eu creo que non. Simplemente renunciamos a un proceso de ajuste agrario que non vos vou explicar aquí e renunciamos a... Non é que renunciamos, é que ese proceso de peche de explotacións e de transferencia de terras cara a explotacións que permanecían activas, que se deu por exemplo en Francia, non é un proceso natural, é un proceso que se dá se hai unha política que favorece que se dé desa maneira, unha política de protección do suelo agrario. Aquí carecemos dunha política de protección de suelo agrario e dunha política de ordenación en xeral. A política que imperou foi a política do ti vai facendo, ou non. Non tivemos ordenación territorial como tal. Pero que además, se tú miras as superficies forestales do total de Galicia, pois dedicamos está clasificado como monte o 70% do territorio. O 70% do territorio. E dese 70% do territorio, sabedes que porcentaxe ten algún plan de xestión, non de ordenación, de ordenación sería, o sea, de ordenación e de xestión, incluindo documentos máis laxos. O 30%. É dicir, aquí o que temos é formas, un sector forestal que en realidade hai unha parte do sector forestal que ten moito valor e eu creo que hai que reivindicarlos porque xenera emprego e xenera produción, pero que temos é unha forma de abandono do territorio encuberta. E ao mesmo tempo que abandonamos territorio, estamos condenando aos gandeiros e as gandeiras deste país a importar e a fastidiarnos de paso a balanza comercial agroalimentaria alimentos para as nosas vacas que veñen de lugares tan próximos como Brasil, México ou os Estados Unidos. É dicir, é un país con unha cualidade productiva espectacular, sobre todo para produccións gandeiras e non só, e estamos renunciando a utilizar productivamente esas terras, que, por certo, eso trae outro tipo de problemas. E todos sabemos de que problemas estamos falando, verdad? Bueno, salimos aquí con un dos argumentos non en favor das plantacións de eucaliptos e o da rendibilidade económica. Entón, aquí quería preguntarse se é tal esa rendibilidade e para quen o é. E se tendes investigado alguna comparativa con outro tipo de usos ou de especies, de usos, digo, non só forestal ou non só forestal de plantación, os dirixidos a incrementar a base territorial, e se necesitamos ou é desexable realmente que todo o noso territorio sexa rendible económicamente ou posto en produción, porque ese tamén é outro, ese discurso productivista tamén ás veces é, e o mellor pode haber algo que non estea producindo simplemente por un valor ambiental e non pasa nada, incluso é bo para o conxunto da ciudadanía. Bueno, estupendo que fixeres ese matiz, non vai a ser que despois, decir, non é que poda, é que debe. Quer decir, que nos sobra espacio para todo, para a producción forestal, para a producción agraria e tamén para usos ambientais, que son fundamentais porque, ao fin e ao cabo, é o soporte da vida, os famosos servicios ecosistémicos que agora chamamos os agricultores, os académicos, pero que no fondo que non é máis que unha garantía para que poidamos sobrevivir neste planeta. Entón, desde logo, cando falaba de que tiñamos que dedicábamos só un 20% do suelo a producir alimentos, non estou dicindo que o ideal sexa chegar a niveles de ocupación do suelo agrario como ten Irlanda do 73%. No noso caso, eso sería unha barbaridade. Entón, eso que quede claro. Pero despois, a cuestión da rentabilidade da producción forestal e do eucalipto. Bueno, eu podría daros aquí datos por hectárea, pero non o vou facer porque eu creo que se vai entender mellor con outro exemplo. Vale. A resposta é: o eucalipto é rentable. E a resposta é: depende. Depende.
Porque, vamos a ver, se eu vos preguntar, de novo estou aí interrogando, se eu vos deciden cal é o concello de Galiza que máis cortas de madeira solicita, cal diríades que? A Coruña. Bien! Que foi o que dixo a Coruña? A Coruña. E que é a Coruña? A Coruña. O Concello da Coruña, a moita distancia dos demais. Porque ten máis eucalipto e menos monte diverso. E que estás falando? Pero non te escoitei ben. E que ten máis eucalipto que ningunha provincia. Ah, no, pero non falo de provincia, falo do Concello. O Concello donde hai máis persoas que solicitan cortas. En concreto, neste Concello se solicitaron no ano 2022 400 non sei cuantas mil toneladas de madeira. Donde tedes os eucaliptos en Coruña? Donde plantades? No Concello, donde están os eucaliptos? Donde están esas 400 e pico mil? No, imposible nada, falo de cortas. É dicir, os propietarios, persoas que residen en Coruña, cortan, pois esta muller, esperemos que algún día, residente de Lugo, non corte. De feito, busquei os datos, e os teño por aquí para que vos... Deixademe mirar aquí a chuleta, porque claro, a miña memoria é limitada. E iso que eu fun a comprobar, son datos da Xunta de Galicia, o primeiro concello en cortas, a Coruña. O segundo, 482.000 metros cúbicos de madeira ano. O segundo, Lugo. O terceiro, Santiago. O cuarto, Carballo. Despois, Narón, Viveiro, Ortigueira, Vigo e Ferrol. A Galicia despois. Entón, é rentable? Depende se eres un xubilado da Coruña que planta a través dunha subvención financiada con fondos FEADER. Además, non realizo ningún tipo de cultivado silvícola porque os eucaliptos se sementan e xa medran solos. Si ardeu, que total o que me costou poñelo, e si completo o ciclo productivo e o corto, perfecto, unhos cartiños que ingresei. Entón, é rentable? Pois depende de para quen. Para o conxunto dos galegos e das galegas? Non. Se lle preguntamos a esas 4 personas que no 2017 ou esas 2 mulleres que arderon en Gondomar, ou os 140 personas que no 2017 perderon a vida fuxindo dun incendio de 2 incendios en Portugal, pois igual teñen unha opinión diferente. Porque, ademais, o custo da extinción sobre quen recae? Sobre o propietario forestal? Non, o pagamos todos con nosos impostos. Con isto non pensedes que eu teño unha visión contra o sector forestal, porque para nada xenera valor, xenera empregos, e me parece moi ben, e oxalá cheguemos a ter un sector forestal e unha cadea forestal como nos merecemos, especializada en produtos de maior valor acrescentado e non únicamente na primeira transformación de madeira, porque iso sería estupendo para todos. Pero entendes agora por que contesto con un DP. Vamos continuar con este mito, non? Cos mitos. Na reportaxe contame Ana Cabana, que é profesora de Historia Agraria, que un dos grandes mitos da Galicia recente é que a eucaliptización é consecuencia de suma de bondades individuais dos propietarios do monte e que se aceptou sin resistencia. Ela demostra que non foi así. E outro dos mitos é o do minifundio e o noso carácter individualista. E máis aí están os montes veciñais en mao común, que ocupan un terzo de todo o noso territorio, como unha labazada de realidade. Que son eses montes veciñais en mao común ou procomúns, e por que son tan singulares en Galicia? Que significa iso de que son unha forma de dereito xermánico? Quen pode ser comuneira ou comuneiro? E se é homoxénea un pouco a distribución de montes veciñais en todo o país? Son moitas preguntas. Vou a contestar algunha e... Vale, e se non, despois me preguntades, pero eu creo que aquí hai moita xente que sabe o que é un monte veciñal en mao común. De feito, temos algún comunero, non vos vou aburrir con eso. Simplemente deciros que efectivamente non están distribuídos de maneira igualitaria por toda, donde menos hai, na provincia da Coruña, ainda que hai lugares na provincia da Coruña que teñen unha densidade de montes veciñais importantes, pero hai zonas, tanto en Pontevedra como en Lugo e en Ourense,
donde os montes comunales superan máis do 40% do total do territorio. É unha forma de propiedade antiquísima, non sabería decir a origen, teríades que preguntarlle a un historiador, pero ben, pues, desde o inicio dos tempos, e isto é importante, continuará mentres teñamos vontade sempre, porque a propiedade que ten máis garantías legais de todo o régimen de propiedade do Estado español. Non chegamos ao nivel de Portugal, onde os baldíos están protegidos pola propia Constitución, pero os montes veciñais son indivisibles, imprescriptibles, inembargables e inalienables. É dicir, que fenómenos, o sea, digamos que construccións xurídicas como o sucapión, que nos pode facer perder a propiedade privada particular, non afectan en ningún caso os montes veciñais. Ben, entón, eso por un lado. Por outro lado, son moi diversos e son auténticas máquinas de xeneración de recursos en algúns lugares. Eu vos podería poñer exemplos de montes multifuncionales que producen de todo, pois desde gando, mel, cogumelos, electricidade. Hai montes que teñen casas de turismo rural, hai montes que están xestionando polígonos, o sea, que reciben rentas de polígono industrial, de bases militares, é dicir, que temos unha tipoloxía enorme, porque son moi diversos. Pero se eu tuvera que decir algo polo que son importantes os montes veciñais en Mancomún, é porque son auténticas máquinas xeradoras de capital social. É que as zonas rurales, un dos problemas que ten, sempre pensamos nos problemas económicos, no despoboamento e tal, pero que un dos problemas das zonas rurais é o nivel de desarticulación social que teñen. Pensade que viñamos dunha sociedade agraria tradicional, moi cohesionada, chea de elementos comunais, porque non solamente éramos montes, e que absolutamente a vida social toda, a todos os niveles, despois se queredes poñemos exemplos no debate, circulaba ao rededor destas formas colectivas. Así que, eso de que somos individualistas os galegos, en tempos recentes, os nosos avós non eran individualistas para nada. É dicir, existen cantidade de exemplos de formas de xestión común, algunhas delas perviven. Pero é que cando somos un país con 30.000 entidades de poboación, o 6% do territorio de España e o 50% das entidades de poboación. É a nosa forma de ocupar o espacio. E tampouco somos tan raros, somos moi parecidos ao centro e ao norte de Europa. Ben, pero que sí que é certo é que desas 30.000 entidades de poboación a maior parte, o 91% delas teñen menos de 100 habitantes. Son zonas que están deterioradas demográficamente, certo, teñen densidades baixas e é moi difícil, digamos que esa rede do que é a sociedade civil, a forma de relacionarse está moi deteriorada, é moi difícil. Entón, xenerar capital social é a maneira de poder construir un futuro para estes espacios. E cando digo que os montes veciñais en Mancomún son unha máquina de xenerar capital social, me refiro a que son unha máquina de xenerar relacións. En moitos casos, relacións conflictuosas, claro que sí, pois porque ás veces eu me levanto, me miro no espello e hasta ás veces non estou de acordo de todo comigo misma. Pero, bueno, me resulta moito máis fácil poñerme de acordo comigo misma que con Marta, por exemplo. É dicir, todo o que é colectivo é máis complicado, pero os frutos son millores no longo plazo. Entón, cumplen unha labor moi importante de cohesión social en estos espacios nos que todas esas institucións comunitarias se foron deteriorando e mesmo desaparecendo. Entón, desde o meu punto de vista, son fundamentales para o futuro das zonas rurais. Non solamente pola súa extensión, o 23% do territorio, sino porque son fundamentales para establecer relacións entre esa poboación. E quen pode ser comuneira? Calquera que resida. Douvos unha boa noticia. Videvos a vivir a Lugo, a unha aldea de Lugo, e podería de ser, en moitos casos, antes dun ano, propietarios de extensísimas territorio. E fixadevos unha cousa que tamén é importante. Os montes veciñais teñen outro elemento. Antes falábamos de que as cortas, estos 400.000 toneladas de madeira que se produciron na Coruña, o sea, se produciron na Coruña non, se produciron pois na Mariña de Lugo, en Ourense e tal, pero se cobraron na Coruña, se en lugar de estar plantadas en propiedade privada estiveran en propiedade comunal,
que nas cobrarían. Se vives na Coruña non eres comuneiro. Como? Parte tense que emplear no monte, claro, o 40% é reinvestimento no monte ou na comunidade, porque eu reivindico sempre que ten que ser o concepto é comunidade, non é monte, efectivamente, ou becas. Hai algunhas comunidades que están dando becas a rapaces e rapazas que se van a estudiar, ou que contratan. Eu conozco unha comunidade no sur de Pontevedra que ten en plantilla todos os anos contratadas a 18 personas. Caramba, 18 personas nunha comunidade rural é bastante, vale? Entón, vos dades conta que evita ese efecto de drenaxe da renta dos territorios? E pensade agora nos eólicos, porque antes falábamos de enerxía. É o mismo para o territorio rural, partindo de que o que remuneran por esa actividade non é xusto nin tal, pero incluso nesas circunstancias. É o mismo para as zonas rurais que un eólico se instale en un monte comunal que en unha propiedade privada particular? Non, porque os montes garantizan que a renta xenerada vai a quedar no territorio, porque se non resides non cobras, ou non tes por que cobrar, non teñen por que repartir beneficios, non te vas a beneficiar dese reinvestimento como diste. E perdón, me estou falando. Nada, aquí xa me fixo Ana Luisa o sinal, entón vou lanzar a última, que a pregunta tamén coa que pecho a reportaxe, que onde non temos nin monte veciñal nin comunidades de montes, que nos queda? Pois queda pouco. Bueno, nos queda a xente que decide libremente habitar estes espacios, en moitos casos contra capa e espada, e moitas, porque eu falaba antes con uns amigos que me atopei aquí. Eu son residente no rural e moi mal me teria que ver, pero moi mal, para volver a residir. E eu me criei en Madrid, non nací en ese espacio. Pero non volvería non cambiaría o meu lugar de residencia por nada, porque me ofrece unha calidade de vida que, de verdade, crédeme, non é comparable co que podería ter en Coruña ou que podería ter. É a miña elección. E realmente sempre falamos de que os servicios e tal, é certo, pero cantos de vos tuvestes a suerte de poder educar os vosos fillos en un cole con 10 nenos por clase, con comedor sin catering, e que vos depositaran o crío ou a cría na vosa casa e vos las viñeran a recoller pola noite? Eu co meu sueldo non podería pagar eso. É dicir, que o rural tamén ten, que ás veces focalizamos moito nos elementos negativos, pero o rural para min é unha fonte de oportunidades inmensa para os que habitamos, pero tamén para aqueles que non o habitades, pois porque estamos xenerando alimentos, enerxía, biodiversidade, que ao final se beneficia o conxunto da sociedade. Moitas grazas, e deixamos aquí o micro a Ana Luisa para que recolla as vosas preguntas. Bueno, imos facer un paso de preguntas e contestan de vez, vale? Para non alargarnos moito tempo. A miña pregunta é a seguinte. Bueno, eu vivo na Coruña, non son propietaria de montes, nin de terras, non son propietaria de nada, pero criei-me a miña infancia nunha aldea da provincia da Coruña e sigo interesada polo rural, evidentemente. E a miña pregunta é que me faltou algo que a mí me anda na cabeza, que é a concentración parcelaria e a concentración de montes. Hai zonas onde non se dou en Galicia eso. Por exemplo, na zona de Ferrol non houbo concentración de montes, non houbo concentración agraria, e teño amigas que teñen terras e montes na zona de Rois, cerca de Padrón, e houbo concentración de montes. Entonces, eu heredei un cachiño aquí, outro cachiño alá, e outro cachiño. E que fixen cos cachiños? Os vendí. Entonces, quero preguntar, esa influencia
que ten que haber en esa concentración que houve nuns lados e noutros non, a hora da produción e a hora de revertir. Que diferencia hai duns territorios a outros que non houve concentración? Alguén máis? Sí, permítase. Vamos a ver, esta vez desa exposición puxemos enriba da mesa toda unha serie de cuestións importantísimas e ahora había que falar de alternativas a esas cuestións que se puxeron enriba da mesa. E eu quería recordar que houve aquí un bipartito do ano 2005 ou do ano 2009 onde eu tuve a honra de participar con Alfredo Suárez Canal, entón conselleiro de Medio Rural, que por certo antes se chamaba Consellería de Agricultura, Pesca e Alimentación, e con Alfredo se chama Consellería de Medio Rural. En esa etapa, moitas das cuestións que se plantexaron aquí se trataron, polo menos se trataron de enfocar e de tomarles a medida e o caso. Concretamente, vou a poñer dous exemplos. Banco de Terras. Concretamente, USFOR, Unidades de Xestión Forestal. Bueno, outras, en fin, nova lei de concentración parcelar, etc. Entón, eu creo que do que se falou aquí había que sacar unhas conclusións. E para min, unha conclusión importantísima é que, obviamente, o rural está deixado na man da administración concreta, esta administración concreta. E, bueno, algo había que decir a este respecto e había que facer unha crítica, penso eu, que moi seria e moi forte. Porque así, desde logo, este marco que lle toque. A concentración que falaban aquí os compañeros desto no Concello de Sobrado, parroquia de Griselva, levamos coa concentración, vamos para 35 anos. Eu non sei cando chegará, o sea que todavía siga ainda, porque ainda siguen os pleitos. Así que podemos facer con estes tipos de goberno? Un bloque co PSOE foi cando se activou un pouco, ahora seguimos igual. Gracias. Alguén máis? Bueno, eu por alusións aos montes veciñais me gustou moito o que comentachedes. A ver, aquí se fala, creo que é importante falar desa espírito, desa cultura, porque realmente onde estaba concentrada a propiedade eran os montes veciñais. Despois cada un tiña a súa parceliña para as súas cousas privadas, cortiñas, etc. Pero o problema é que se dividiu a propiedade en moitas partes de parroquias de Galicia, non? Ahora queremos volver a concentrar. Pois eu creo que hai que aprender do que desa cultura que tiñamos antigamente, que tiña sentido. A propiedade estaba concentrada nos montes veciñais. Eran grandes latifundios, pero que estaban manexados por toda a aldea. E, bueno, unha das cousas que a min, bueno, non sei se se comentou, pero imaginadevos que en vez de un aluguer miserable, como está pasando, por exemplo, no Concello de Mazaricos, tamén hai que dicilo, pois fora que os propietarios, como tamén se intentou no bipartito, que os propietarios, o sea, as cooperativas, foran eles os impulsores dese negocio que puderan vender eles a electricidade. Porque aquí hai un oligopolio. A ver, por que en outros países, que a xente non o sabe, o rural podía ser moi rico. Podíamos ter a mellor a luz gratis, non solamente polo aluguer, sino o negocio, a riqueza, está no rural. Pero que pasa? Ourense, que é a principal exportadora de enerxía eléctrica a provincia,
máis importante de toda España, pois está abandonada cando deberías ter esa compensación por esa riqueza que le va exportando a toda España desde a época franquista, non? Incluso deixando as mellores terras de cultivo, as mellores, pois todas as veigas, toda ese paisaxe, todo eso sacrificado para levar enerxía fora, non? E entonces, bueno, por que eso é política, non? Por que aquí se valoran os servicios ecosistémicos a parte aérea, o carbono das árbores e non o solo que podía ser, por exemplo, as brañas, os turbeiras, os solos de montes veciñais que a mellor teñen máis cuidado polas frondosas, que acumulan máis materia orgánica? É política. Unha cousa para que vexades como nos tratan, bueno, xa non solamente na RAC, non? Con este, que non o sabía, pero vi un indicador do que se pensa aquí na propia Galicia, pero en Madrid non consideraron comunidades enerxéticas os montes veciñais. O sea, que podíamos ter comunidades enerxéticas porque xa temos esa visión, non? Porque se repartía a leña. A leña non é unha enerxía, bueno, se a fai Grinalia parece que sí, xa queima ali, verdad? Bueno, non, perdón pola puntualización. Muchísimas gracias por esa exposición que nos mostra, bueno, pues eso, un mosaico desa ruralidade que a xente de Coruña moitas veces non percibimos, non? Penso que é moi necesario empezar a pensar, non? Nese territorio non uniformado, sino nese territorio que, bueno, que ten outras funcionalidades, non? Entón, eso me leva a pensar que eu nacín en Ferrol, ninguén é perfecto, entón, bueno, nacín en Ferrol, pero bueno, nacín na finca dos meus avós, non? E esa finca producía alimento, non? Sabes, que logo se intercambiaba na praza e nos mercados, non? Entón, eu recordo toda a área que circundaba esa, pues ese territorio, que, o sea, eran terreos agrícolas e había producción agrícola. Entón, ahora penso como está distribuída, non? O sea, como estamos distribuídas en dúas grandes áreas metropolitanas que é Pontevedra, Vigo e Coruña, e estou pensando nas infraestructuras que se crean. O sea, esas infraestructuras que se crean, non? O sea, moitas veces o servicio e que funcionalidade ten, que funcionalidades ten. Realmente serven, non? O sea, para darlle ou para cubrir esas necesidades, tanto as demandas dese rural como as demandas da xente que vivimos na Coruña, que necesitamos dese rural, o sea, se necesita ese rural vivo, desde as funcións ecosistémicas, desde as áreas de protección da natureza, que, bueno, Galicia é do que menos ten de todo o Estado, non? E despois, bueno, de plantexar outro tipo de políticas forestais, non? O sea, non pode ser, non? Me parece extraordinario ese dato que dixeches, non? Que o sea, que é Coruña, a cidade de Coruña, a que ten esos porcentaxes de corta, non? O sea, realmente somos todos nós que chamamos a ENCE, lle decimos planta e tal, e xa está. Esas coordenadas polo catastro e te desententes de todo. E eso non pode, o sea, penso que eso é un custo que non nos podemos permitir, non? Aplicado e son moitas preguntas que responder. Vou intentar sintetizar e para non enrollarme tanto como enrollei antes e contestalas por bloques.
Entón, primeiro vou a contestar a estas dúas preguntas que teñan que ver con a concentración parcelaria e a túa, e as vou a contestar xuntas. Bueno, eu podría dicirche que me alegro moito da tua intervención, entre outras razóns porque eu tamén formei parte dese goberno. E o reivindico, e me parece que se fixeron grandes cousas das que temos que estar orgullosos. A cuestión da concentración parcelaria. A concentración parcelaria é certo que naqueles concellos onde se iniciou antes, como o exemplo paradigmático no que pensamos todos, por exemplo, a Pastoriza, supuxo un revulsivo moi importante. Pero hoxe en día, na miña opinión, é un instrumento que está caduco, porque é extraordinariamente caro e realmente naquelas zonas onde quedan agricultores activos eles fixeron a súa propia concentración parcelaria en moitos casos. Eu teño visto, e supoño que como a min moitos máis, concentracións parcelarias que se fixeron en moitos lugares e que non hai tanto tempo e que hoxe en día son hermosas urbanizacións na zona periférica de Santiago, por exemplo, vale, e non só, o cual é vergonzoso que estemos utilizando os recursos públicos así. Non hai ilegalidade manifesta, porque antes vos poñeu o exemplo de Francia e desa política de protección do solo agrario. É que en Francia saben que unha persona que hoxe é propietaria dunha finca agraria vai a morrer sendo agrario ese suelo, os seus fillos van a heredar un suelo agrario e os seus netos heredarán un suelo agrario. E desa maneira consiguen non perder a superficie agraria. É dicir, non é que señamos máis tontos da media, é que aquí non houve unha política que favoreceu estes usos. Aquí tuvemos esa outra política do que iban facendo de... Entón hai outro tipo de ferramentas máis eficaces, como por exemplo o Banco de Terra, como tú falabas das SUSFOR, agora se chama SOFOR, e agora temos esa outra ferramenta maravillosa que vai a ser o revulsivo, que son as aldeas modelos, que seguro que tedes todos oído falar. É unha idea estupenda, no, de verdad, é que o digo en serio, está realmente moi ben, porque diversificar o uso, recuperar patrimonio e tal, o sea que eu firmo, só necesitamos 450 años para chegar ao 50% desos núcleos de poboación que temos. É que o que temos é que ser serios e dicir claramente que o que queremos. Se queremos abandonar o rural e concentrar recursos económicos no eixo atlántico, que evidentemente teñen un efecto multiplicador sobre a economía moito máis forte que os que invirtamos en Ourense, como decía Xon, pois digámoslo e explicitémoslo, pero non deixemos de vender motos. Explícome. Entón, hoxe en día hai ferramentas de ordenación do territorio, de xestión, que son impresionantes, que se están utilizando en moitos lugares e que non estamos renunciando a utilizar. E o porqué? Vos lo dixen na primeira intervención. Por que caeu o bipartito? Porque vienen los soviets e nos tocan la tierra. Somos un país de 1.600.000 propietarios e non sei cuántos máis potenciales propietarios que votan. E a ver quen é bonito despois desa experiencia que se atreve a votar mal, en serio, a cuestión da propiedade, que hai que facelo. Eu en aulas les digo aos meus alumnos, son bastante bruta, como xa tuvestes ocasión de tal, pero sempre les digo que neste país avanzaríamos o día que en lugar de facerlle buratos nas orellas ás nenas ao nacer, lles gravemos, chamemos a un tatuador para a sala de maternidade e lle tatuemos a cada neno e nena que salgan aquí na frente para ver se o ven todos os días no espello. A propiedade non é un dereito absoluto, porque non o é. Porque do mismo xeito que este tipo que puxo no seu baixo un almacén de pirotecnia en Tui e despois se levou en mitad da parroquia, está ahora mismo na cadea, porque a ninguén se lle ocurre facer eso e a ninguén se lle ocurre montar non sei que cousa en un núcleo urbano co rural e coas terras nen espacios rurales. Non podemos facer que nos dé a gana, porque a propiedade privada está limitada pola lei e necesitamos ordenación, e aquí sobra espacio para producir de todo: madeira, alimentos, biodiversidade. O que temos é que ordenar o espacio e necesitamos, isto como se fai? Como dice Xan, con vontade política, nin máis nin menos. Xan falaba das comunidades enerxéticas. Vos, xa estamos así en familia, vos contar unha historieta. Eu cando me fun a vivir ao rural, comprei unha casa e unha casa pasa no fondo da miña finca, pasa un río e había un muiño e dixemos, bueno, un muiño que ben, pero resulta que nos enteramos despois que non era un muiño,
sabedes que é? Unha fábrica da luz, que no 1900 daba luz a que hoxe é a miña casa, a casa dos meus veciños de enfrente e a outra que estaba por detrás. Comunidades enerxéticas, unha modernidade, o futuro, claro que é o futuro, pero ás veces para pensar no futuro temos que mirar o pasado. E se somos capaces en 1900 de montar unha mini central que dá luz a varias casas, por que non vamos a ser capaces de facelo no futuro? É dicir, pero temos que querer facelo, eu iso tamén o teño claro. E iso non se consigue se non hai unha vontade política de cambiar o rumbo que levan as cousas. E da xente, porque senón despois non lle votan outra vez como lle pasou ao partido. Claro, é que esa é a cuestión, é que mirade, política, cando pensamos en política pensamos en San Caetano e nos políticos e en Pedro Sánchez e tal, e estamos moi equivocados. Eu fago política desde que me levanto hasta que me deito, cando vou ao supermercado, porque todo é política. E nós, como cidadáns, temos un poder transformador que non se limita a botar unha papeleta nunha urna. Podemos estar cambiando o noso entorno de maneiras moi diferentes. Galicia perdiu un gran futuro con volver a votarle ao bipartido, polo menos darle outros 4 anos. Por que? Nunca sabremos. Desgraciadamente nunca sabremos. Non sabes, por exemplo, a biomasa e por todo está... Claro. Pero moita xente non sabe. O concurso eólico. Non quere saber. Claro. Que se quedaba unha porcentaxe de... Claro. Porque son caras as concentracións. Eu non entendo, porque o que fixeron foi 4 pistas nada máis, porque o demais houve que facelo cada un por súa conta. Eu non encontro que eso sea caro, lento e totalmente, te digo, 34 anos levamos en Grisalva, a parroquia máis grande en superficie da provincia da Coruña. Pero sí, eu non te digo que non, que seguramente estará mal feito, pero tamén é certo que a concentración parcelaria ten que ser un proceso que ten que ser fortemente garantista e que é generadores de conflito. Se non pensedes que é generador de conflito porque se fai no medio rural. Imaginemos aquí na Coruña, que sodes todos tan modernos, que fagamos unha concentración parcelaria de pisos, porque igual vos residetes moi longe de onde vades a traballar. Pois entón vai un funcionario da Consellería de Vivenda e vos diremos te o seu título de propiedade, a súa hipoteca e o registro de tal, que vou a meter ali, te doi tantos puntos e despois daqui a un ano te digo que piso te toca. Estaríades contentísimos todos, verdad? A pesar de que perfectamente racional. Sí, pero hai lugares que se conseguiu. Claro que se conseguiu. Claro. Porque había pois os técnicos que foron capaces de levarlo adiante. E marchan mellor os que teñen concentración. Pero o que trato de decir é que aqueles lugares donde realmente queda actividade agraria importante, aínda que non tiveron a concentración parcelaria en moitos casos, hoxe en día as fincas están bastante concentradas, porque o fixeron eles mismos. Os propios agricultores e agricultoras en ese proceso de desaparición con atrancos, pois porque ás veces vemos un gandeiro que rotura terra de monte de baixa productividade agraria e o veciño que o deixou planta en terra agraria de excelente calidade. Pois iso é no que nos temos que concentrar. Os esforzos para ou compra un cachiño para facer unha casa e se compras a un precio que non responde a onde creedes? A Bretaña francesa, que hai moitísimos agricultores e que teñen o 60% da superficie en termos aproximados dedicada a usos agrarios. Entón, vos sabedes que en economía temos unha cousa que é a oferta-demanda. A máis terra disponible que terá que ser máis barata, non? Aquí temos, vos decía, o 80% da terra que non está dedicada a usos agrarios. Se vos queredes ir a comprar terra, onde pagaríades máis? Aquí ou na Bretaña? Un 75% máis aquí. Pois con eso está todo dito. Non tivemos ferramentas que impediron que ese pequeno especulador que levamos todos dentro, porque todos o levamos dentro, tratáramos de facer beneficio coa terra agraria tamén. A concentración parcelaria só favorece aos ricos, compañeros, só aos ricos. Os pobres van quedar co mismo cuartillo ou dos cuartillos que tienen. Así mismo é, sí. Van quedar igual. Pois a máis de Ortega compra esa cantidade de terra
volvemos á época do medievo, Queda igual. Moitas grazas pola vosa presencia, moitas grazas a estas dúas señoras de Lugo que viñeron a Coruña a explicarnos unha visión do que é o país. Se vos gustou esta charla e queredes saber máis, tedes a venta a revista Luces aí na entrada, que tamén necesita o vosso apoio para poder sacar cada mes estes temas tan interesantes. Convocámosvos para dentro dun mes volver falar de outro tema que seguro que vai ser do mesmo interés. Agardamos a vosa presenza. Moitas grazas.